Luz verde a ampliación e mellora do complexo hospitalario de Ourense, un paso firme que adxudicar o proxecto de ampliación do hospital público, un paso firme nesta legislatura, dado que poñemos en condicións de licitar as melloras do novo hospital público ourensán, centralizando o investimento conquerido no Ministerio de Innovación e de Fondos Europeos, o chamado Hospital 2050, en definitiva, un paso firme que garante a sanidade pública de calidad e que levamos aguardando tempo os usuarios da provincia ourense, os 300.000 ourensáns, por esta nova. Un paso firme que supón a quinta gran infraestructura hospitalaria da legislatura. Poñer en marcha e finalizar o complexo hospitalario de Lugo, construir o complexo hospitalario público de Vigo, en expropiación o complexo hospitalario de Pontevedra, en execución de obra ampliación do complexo hospitalario da Coruña, agora a quinta gran infraestructura, esta remodelación integral e novo edificio de hospitalización do complexo hospitalario de Ourense. Por lo tanto, vamos a proseguir con ese compromiso, 4 meses, presentación do proxecto constructivo, licitación ano 2012, adxudicación ano 2012, 45 millóns de euros, a quinta gran infraestructura hospitalaria en Ourense, a quinta gran infraestructura hospitalaria da legislatura. Vamos a presentar este proxecto a próxima semana aos profesionais do complexo hospitalario de Ourense e a cidadanía da cidade e da provincia de Ourense. Vamos a seguir intentando racionalizar o gasto sanitario para investir máis en sanidade pública. Cada concepto de gasto onde aínda exista marxen para ser máis eficiente, actuaremos. Hoxe decidimos adquirir stents coronarios de forma centralizada por un importe de 15 millóns de euros cun aforro do 13,5%. Por lo tanto, compramos todos os stents para todos os hospitais do Servicio Galego de Saúde, cunha mellora do número de stents dun 16% e cunha disminución do prezo do 13,5%. Como saben, os stents é un material cirúrxico en cardioloxía, en cirurxía cardíaca, que se utiliza para evitar as intervencións a corazón aberto. Cada ano aforramos 1 millón de euros en revistas e especialidades médicas como consecuencia de poñer a disposición de todos os profesionais do Servicio Galego de Saúde a mesma biblioteca, o mesmo contido e as mesmas revistas de investigación e de asistencia. Por lo tanto, se volve a acreditar unha vez máis que, tendo máis recursos, se pode xestionar de forma máis eficiente.